localizan a un individuo deambulando por xenxides en oleiros co pantalón do pixama do hospital. Esta persoa xa fora topada espida na madrugada deste mesmo día. A policía local de Ribeira vende de informar de que a unha e 20 da tarde de Oxé recibiu unha chamada do 112 dun veciño alertando de que un home de preto e 60 anos deambulaba por Xenxides vestido co pantalón do pixama do Hospital do Barbanza. Chegado unha patrulla ao citado lugar, puideron atopar esta persoa, de 54 anos de idade, que en explicou aos asentes que se marchara do centro hospitalario sen querer firmar a alta voluntaria porque, sempre, segundo a súa versión, lle faltaba un reloxo, un teléfono e as chaves. Supervisando as anteriores actas policiais da jornada, dáse a circunstancia de que se trata do mesmo individuo que foi atopado espido e en mal estado ás 6 20 da madrugada na rúa Rosalía de Castro, razón pola cal tamén se avisou ao 061 para o seu traslado ao Hospital do Barbanza.